Comisión de Contas é un error, pon donde fala de, xa han visto, supoño, non? Donde fala das deliberacións, pon no pleno, obviamente queremos poner a Comisión de Contas, era eso, xa. Boas noites. Iniciamos entonces a sesión extraordinaria do Pleno da Corporación Municipal xoves 14 de febreiro de 2019. Seguinte orden do día. Primeiro punto, aprobación ata anterior. Ten a palabra o señor Caraval. Ben, boas tardes. Non vamos a facer ningún alegato a acto anterior. Entón, creo que se aproba por unanimidade a ata anterior. Segundo punto da orde do día, aprobación do presuposto municipal 2019. Os orzamentos de 2019 do Concello de Boqueixón, que se presentan para a súa aprobación, refliten un equilibrio orzamentario que ascende até os 3.777.989,23 euros, onde os ingresos previstos sofren un incremento dun 7,23%, e no que os gastos teñen un incremento dun 11,34%. Son uns orzamentos nos que o gasto social se incrementa un 17,5%, o capítulo 1 de gasto, que é gasto de personal, ten un incremento casi dun 8%, que se recolle a subida que ven aprobada desde o presuposto xeral do Estado do 2018, un incremento que se está negociando nunha negociación da RPT do Concello. Entón, tamén vai incorporándose unha pequena subida que se está negociando cos traballadores e cos sindicatos. O capítulo 2, que son gastos en bens e servicios correntes, teñen un incremento dun 12,80%. O capítulo 4, transferencias correntes, no que se incluyen as subvencións que por parte do Concello se conceden a distintas asociacións e entes que o están solicitando, pois sube tamén un 33,33%, e as inversións reais teñen un incremento dun 29,64%. Estes son así, a grosso modo, o que incluye estes orzamentos. Ten a palabra o señor Caraval como portavoz da oposición para decir o que estima oportuno e convinte. Ben, pois vamos a facer un repaso máis, completar o análisis descritivo que se fixo dos presupostos. É verdade que os discutimos na Comisión de Contas, e vamos a usar a mesma metodoloxía que na Comisión de Contas, deixando para o final unhas breves conclusións e unhas valoracións non descritivas, senón políticas. Empezábamos o outro día no debate na Comisión de Contas pola estrutura orzamentaria, onde facíamos onde nos chamaba a atención tres cuestións. A primeira era o do transporte público. Vemos que xa foi correxido no presuposto que se nos mandou, que tiña que ver coa económica, co programa, non coa clasificación económica. O programa era o 4.412, 4.441.2 logo. En segundo lugar, facíamos referencia ao capítulo 6, e se corrixeu, mais ou eu uso unha estrutura orzamentaria que está desfasada, ou non me expliquei o outro día, ou non se fixo ben. Vamos a ver, leo porque así non me perdo. Decíamos que empregando os conceptos 600 e 610, concepto económico, que nos referíamos a investimento en terreno, cando na maioría dos casos se referían a ranxos de pista, polo que deberían ir no concepto 609 ou 619. Dependendo se o investimento se consideraba novo,
entonces sería 609, ou se consideraba reposición de infraestructuras dedicadas ao uso xeral, que entonces serían nos 619. Vemos que se fixo un cambio nos orzamentos, pero sigues empregando 610, que sigue sendo en terrenos. Son melloras. Sí, pero vamos a ver, unha cuestión. Hai o artigo 60 e o artigo 61, non? Vamos, en vez do concepto, vamos ao artigo. No artigo 60 é investimento novo en infraestructuras e bens dedicados ao uso xeral. E dentro dese artigo 60 están estruturadas o 600, o concepto 600 e o 609. O 600 refírese a investimentos en terrenos e o 609 a outros investimentos novos en infraestructuras e bens dedicados ao uso xeral. E o artigo 61 son os investimentos de reposición en infraestructuras. Sí, o 61, pero o concepto 610 sigue sendo investimentos en terrenos e a 619 eu estuve mirando a estrutura orzamentaria da orden da última orden. Eu tamén, mirei na orden e consultei. Pero eu creo vai a seguir estando no 10, pois sigue sendo, cando fagan a liquidación da conta xeral daránse conta de que sigue aparecendo investimento en terrenos, porque a 610 é investimento en terrenos. Casi todas as obras son de melloras. Sí, non discuto as melloras, discuto xa, pero por eso, entonces non vai no artigo 60 que vai no 61. E agora, no artigo 61, o 610 sigue sendo investimento en terrenos, en obras novas, e o 619 é investimento. É así como aparece na estrutura ou eu teño unha estrutura... É a estrutura, porque é a estrutura que mirei, e é o que me ven así, e é o que consultei, e é o que me dicen é así, e... que tamén me dixeron que incluso nos 600, os concellos que meten nos 600 está ben. Bueno, ben non está, non hai problemas, pode ser, pero ben non está. Como, por exemplo, o do outro cambiamos, o de transporte metropolitano, pero ese, cando enviamos na plataforma na oficina virtual, vai nos a dar, porque nos datos, ojalá non o dé, ese non o dé, de verdad que lle vou decir, chapó, saliu perfecto, non nos dixeron nada, pero sempre nos está dando problemas. O do 441 metemos 4. Eu creo que o 441 xa utilizamos outra vez 441 e ao final tuvemos que meter onde nos decía fora do presuposto. Bueno, ese como aparece na estrutura. Eu despois as aplicacións se están actualizadas ou non me meto. Pero me preocupa menos, pero do transporte metropolitano sí que sei que me dá a sensación que vamos a ter problema ca plataforma da oficina virtual. Non me meto que non causei. Espero non usala tampouco. Non sei, pero bueno, é tremendo. Bueno, de todas formas, chámame a atención que se faga... Os europeos é algo onde controla moitísimo. Chámame a atención que se faga unha modificación e sigo facendo mal. Pero bueno, alá, tampouco me vou a meter neso, tampouco non me vai a vida nesto. Non me vai no capítulo 6, pero bueno. E son melloras, que iso tamén, que non é obra, non, son melloras. Ben, sacando isto, tiñamos tamén unhas consideracións que eran pijotadas, se se me permite a expresión, que foron corrixidos no informe da Secretaría, pero eran pijotados, os cálculos estaban perfectos, estaban ben. Ben, queremos facer tamén unha análisis dos ingresos deste orzamento analizándose en comparación co orzamento do 2018. Así no que nos chamou a atención por riba, pois hai unha reducción no IBI rústico do 20%, incremento do IBI urbano do 10%, un 12% no imposto de vehículos, un incremento do 42% no abastecemento de auga, desaparición dos servicios educativos, da conta 312 pasas ao concepto 342, conxuntamente coa escola infantil, reducción dun 40% nas taxas urbanísticas, incremento dun 16,67 nas taxas de aproveitamento de bo, incremento dun 20% na taxa de compensación de telefonía, incremento dun 15% en taxas de servicios asistenciais, un 60% noutros ingresos. Chamounos moitísima atención a reducción no PIE, na participación dos ingresos do Estado, é menor que o ano pasado, que o orzamentado no ano pasado. E chegounos reducindo, Ahora chama a atención 3.000 euros, non? Creo que van a reducir máis. Toda vez que segundo os últimos informes os concellos galegos están infrafinanciados con respecto á media española non 25%, é dicir, están no 75%. E chama a atención de que a participación sexa aínda menor.
hai unha reducción das transferencias correntes procedentes da Xunta dun 11,16%, incrementas un 15,22% as transferencias correntes da Diputación. É verdad que hai aí un incremento importante do POS adicado ao gasto corrente deste ano. Non se contabilizan ingresos por xuros, o cal é normal. O cal é normal. Incrementase un 39,05% as transferencias de capital da Diputación, mesmo descontándolle o que houve de transferencias correntes da Diputación. Digo isto porque hai alcaldes por aí que están queixándose do que dá a Diputación, non? Me extrañame, atendendo aos números, a verdade é que me extrañan as queixas. Redúcese o 66,67% de evolución de anticipos reintegrables. Non sei se chegar a unha situación tan baixa asegura ou non cumprir co convenio colectivo. Pola práctica dos últimos anos decides que sí, tampouco me meto a saber. E, por último, incrementa a débeda coa Diputación a 163.000 euros por acceder ao préstamo ese financieramente sostible. Me gustaría saber por que son financieramente sostibles. Ben, en canto a análisis de gasto, facendo unha comparación programa a programa, o de Protección Civil chama a atención o incremento do 18% respecto ao 2018, duplícase a partida de combustible. Non sei se ten algún tipo de explicación ou non. Se vou dicindo algo e tal, pois tamén agradezco de que me digades os motivos ou... E así facemos isto un pouco máis... A menos se non vou cantar números aquí. No, realmente no tema de protección é que realmente unha partida onde realmente onde hai un consumo importante de gasoil é nese departamento, non? Porque moitas veces está computando o que é combustible pois en as oficinas xerais ou a administración xeral, cando realmente aí o gasto en combustible realmente é mínimo, porque non se anda con vehículos, entende que se gaste gasoil de calefacción, que sí pode imputar o que é aquí ao Concello, realmente o que é o combustible de tal, pois incrementouse a partida porque os últimos anos realmente non estaba sendo suficiente a partida que se estaba imputando ao que realmente se está consumindo. Me chama a atención de que haxe partida en Protección Civil toda vez que non hai unha estrutura fixa en Protección Civil, son voluntarios, non? Debía ser moi residual, o sea, danos a impresión de que se están metendo outras cousas en Protección Civil, non do combustible. Porque ir poñer aos bandos da alcaldía non é de Protección Civil e dá a impresión de que están aquí incluídos. Cando collen o coche van poñer os bandos por aí que nos vai a poñer. Sería do 920, non do 135, pero bueno. Sigue estando Casiano, sí, pero unha hora. Canto está? Non sei o que está, pero moi pouco. O 25%, pode ser. Eso só vive na Serra, Casiano, 25%. Ahora mismo está facendo o transporte dos maiores os 2 días da semana que están que van a facer as súas actividades ali ao local social de Vigo. Entón ahora mesmo está sendo que xa no que os fai recolle e mai, o sea, vai nos a buscar levos e pues, pero debería estar noutra partida, non en Protección Civil, porque eso non é Protección Civil hasta onde eu chego. Pero bueno, os vehículos creo que sí, porque os teñen aí, pero sería xa do Concello. Se se usan para outra cousa, pois poñamos os gastos na outra cousa e así sabemos canto nos costan os servicios. Eu creo que o máis razonable. E en urbanismo chámanos a atención o incremento dun 50% na partida de reparación, mantemento e conservación. Non sei se hai algunha explicación. No, eso normalmente son as obras de reparacións que están facendo a nivel de bacheos e todo eso que está facendo, que fai o equipo que temos nós, entre que se Agapito máis os outros, o resto de operarios, o tema de bacheos, entón realmente se está usando tirando esta partida. Vale, vais a incrementar neso, está ben saberlo. En abastecemento hai unha partida de incremento do 500%, que é o do canon da auga, que pasa de 10.000 euros a 60.000 euros, e sí que nos gustaría saber a explicación e máis ter os datos económicos. Porque é unha animalada o que nos sangra a Xunta. Casi que é mellor beber Coca-Cola. É o canon dos veciños.
os vecinos ingresan, os ingresos ingresan o cano. Sí, no, xa sei que ao fin pagámoslo nós. Ao fin xa sei que o pagamos nós, pero digo que é que casi non está todo, porque esperar a Caixa Superávit para o mellor suplementar a partida. Non chega. O sea, o canon, pero subeu o canon ou é logo como ano pasado si. Cada recibo, aquí non sei, canto pagan de canon, canto llegan no recibo. Non sei. Hai que mirar eso por persona, perdón, por casa. Non xa sei que os datos están sacados, obviamente. entonces o ano pasado non tiñamos os datos por... Vale, é unha explicación. Eso. Vai, chama a atención. É certo que aparece o ingreso entre as tasas, pero logo ten que Claro, aparecer xa, o gasto. sí. Vale, estaba en abastecemento, non sei. Ben, na recollida de residuos hai un incremento do programa do 21,73% e a partida que nos chamou a atención é o incremento da partida de limpeza de contenedores e recollida de voluminosos. O sea, pásase a máis 29.000 euros con respecto ao 2018 e aí hai cambios da recollida dos voluminosos que non se facían. Aí hai que sacar un contrato, de que era de... Como era o contrato que hai que sacar, acordas? Atención ao punto limpo. Entonces, agora tiñamos... O punto limpio e a recollida, claro, do papel. E xa temos presupuestos tamén elevados, Vale. Estamos pagando a, creo que a Coregal, sobre 18, creo que sobre 18.000 euros o ano, e agora dixo que presentou un novo presuposto, vai a 37. Entonces que hai que sacalo. Para facer tamén os voluminosos, non? Claro, todo. Sí, porque iso quedáronos pendente de algún pleno que fixéramos algunha pregunta, pero non sabíamos... A limpeza de contenedores faitase facendo todos os anos unha limpeza de contenedores. Sí, pero é a mesma partida, non? Sí, por eso especifica para a limpeza 6.000 e o resto para a recollida, o sea que o do contrato non chega a escolar. Vale. Pero non facía antes, entón igual non pasa nada porque a partida é necesaria. No alumeado público incrementase un 16,61%, a pregunta é directa, se con eso chega ou... Nos chamou a atención de que no mes de xaneiro non houve ningún REC. Non, ahora debería chegar. Se vamos a esto, realmente con esa partida debería chegar para que non houvese que andar trasladando factura, o sea, que se houvese metendo tarde. Porque ahora mismo creo que este ano están chegando todas máis ou menos ao día todas as facturas de... Bueno, non sei se o decembro, facturas que chegan ao mir con fecha al final de xusto de ano, pero o resto está máis ou menos ao día en canto a o pago de enerxía eléctrica, me refiro. Ostras, é que despois de 12 anos levo, non? Aquí chegar a un pleno de xaneiro que non haxe recoñecemento extrajudicial de crédito, comprenderán de que me resulta extraño. Están empezando a fazer as cousas ben. En parques e xardíns chama a atención a forte reducción, 12.000 euros de reducción con respecto ao 2018. Non sei se hai algún... En protección e mellora do medio ambiente só ten unha partida económica que é o plan de vixiancia do vertedoiro, pero chama a atención de que sube 2.000 euros en relación ao 2018. Non sei se estaba mal orzamentado no 2018 ou llevan a cascar 2.000 euros máis. Creo que non chegaba a partida que había para todo o que hai que facer agora a nivel non solamente do control do vertedoiro que había, sino para outros informes tamén que hai que pedir, que se están pedindo para o tema de lixo. Sobre 2.000, ahora aquí non teño os datos de canto, é igual. En asistencia social primaria hai un incremento do 17,50%, aquí si nos parece correcto, e aparte creo que iban metidas aquí a partida específica de conciliación, non? O programa de conciliación, que son 7.500 euros, bueno, e despois non había así moita diferencia máis. En fomento do emprego incrementase un 5,59%,
Vai en promoción cultural, vai conciliación, vai en promoción cultural, Na Se quita cultural. realmente subir, non temos así. Pois non sei cal era, non me chamou a atención logo, seguro que ningunha dos cambios sería máis ou menos igual. Estábamos en fomento do emprego, incrementase un 5,59%, e si no sería interesante saber os resultados prácticos deste programa, posto que non temos ningún dato nin de inserción, nin de número de empresas creadas, nin de número de empresas asesoradas, nin de baixa do paro por algún do asesoramento. Todo eso habría que facerlle un seguimento, supoño que ustedes yo farán, e se nos poden pasar algún dato algún día, pois tamén o agradecemos. Hai información que para que deberías, eso é moi fácil de solicitar. Vamos a ver, pides unha información, un informe, ahora mesmo non che podo decir, non che podo dar, pero é moi fácil, de tanto a orientadora como as técnicas de emprego se fan un informe de como están, como foi a evolución nos últimos anos da contratación das empresas que se poden ou crear ou ir facéndolle este seguimento aos traballadores, así de que se colocou. Agora mesmo o nivel de paro, estás vendo tamén por experiencia que realmente está baixando, vamos, non é que non se está aumentando, máis ben vai a baixa, entonces si incrementa, si reduce a población, incrementa o envellecemento, é normal que disminuya o paro. É do ABC. Si cada vez somos menos e máis vellos, normal que haxe máis xubilados, menos clase activa e menos parados tamén. Unha aplicación quasi directa. En hospitais, servicios asistenciais e centro de saúde, o incremento é dun 300%, posto que se dota de orzamento unha praza de persoal que se medio quitara no 2018, que era o posto de que suplía a Hortensia, non? De Cleofé, que só era do mes hasta o mes de marzo, creo que se dotou, e agora volves a dotar outra vez. Sí, nesta partida. Limpieza. Non sei cal de limpieza é, cal é a persona, pero é de limpieza. Se sabe en serio? Ai, sabe. Pero sacouse o... Realmente sacouse? É o que non entendo, porque antes estaba Cleofé. Estaba Cleofé, dotárase, eu creo que eran os 3 primeiros meses, no 2018. Sí, exactamente, que había 3.100. Porque despois foi cando se despideu, non? Vale, agora volves a dotar, por eso que non nos chamou a atención. En Administración Xeral de Educación hai un descenso do 23,91%, motivado pola retirada da partida de servicio de limpeza a centros educativos. Que se dotara e de feito se fixera un concurso, collera a alguén para limpar o colexio e agora... Entón, como vamos a pagar a limpieza se non está a partida esta de limpieza? Do que dos centros educativos? Sí. Pero temos un contrato con a empresa. Sí, entón, que anda por outro lado? Quen? Pero esa desapareceu, ese... Este era o que cobraba, o que gastaba bonos en limpeza dos centros. Agora non temos esa partida. Porque hai que pagarla. A limpeza. Sí. E seguimos tendo contrato? Sí, claro. Ya, pero aquí, a vista dos orzamentos, cando comparas cos do ano pasado, parece de que xa non existe contrato. Porque había unha partida de 30.000 euros aproximadamente. Sí, que corresponde máis ou menos co que era a subvención que daba que pon a Xunta para a limpeza. Algo, xa non me acorda que sí. Xa non me acorda e desapareceu. O ano pasado estaba dotada. O personal que subvenciona a Xunta. Cantas personas hai de limpeza? 2. Están aquí as 2. Fijas, cantas hai? As 2. E de logo está a laboral temporal? Non hai ninguna. Laboral temporal? Pero hai de limpeza, pero hai de eso, non? Eso non temos ninguna. De laboral temporal non temos ninguna de limpieza.
E aquí tamén. Onde está aquí? Que é esta? O centro de saúde. Pois eso non está ben, porque realmente ahora o ano pasado eran persoas laboral en limpieza, Sí, creo fe, 3 meses. sí. Esa que era temporal, foi que se eliminou. Pero non sei que... Entón solamente quedan Ana Senín, que estaba con educación, eso, porque sí. e máis entón está que está agora aquí, e Isabel Serto. Pero Isabel Serto está no 920, non? Eu creo que sí. fijas, non? Que non sei quen son. E logo hai outra que é a laboral temporal esa, que non sei. Non é Cleofé, pero hai outra, quen é? Agora de momento está acá. Aí non hai. E entonces, por que metemos? Porque non... Pero do contrato se vais a pagar, pero non está dotado orzamentariamente, non? Entendo En que, principio non, pero aquí non entendo está. que siga habendo o contrato de limpeza. Sí, eso fijo. Bueno, seguirase pagando e tratarás outra partida. Vale. Ese cara, o de 2018. Este é o 2018. En bibliotecas públicas hai un incremento prácticamente queda estable con un incremento do 66%, e neste punto, si por facer algún tipo de valoración, teríamos que ver se unha biblioteca no rural con horario de mañán é realmente operativa, porque temos as nosas dudas. Realmente non, creo que realmente non, cando se creou un posto aquí neste Concello de bibliotecaria, realmente creo que foi un erro. Ahora mismo temos esa persona, entonces o normal sería que tuvese pola mañá en horario de o que fose 4 horas Sí, como arquiveira, e debería ter horario pola tarde de atención na biblioteca. Eu creo que aí debíamos poñerlle un pouco, se non é a mesma persona, se existe outra, pero é que a verdade é que chamounos sempre a atención, e creo que temos comentado en varios plenos. Ben, no programa de promoción cultural hai un incremento dun 7,03% respecto ao 18, máis o incremento en promoción temos que descontar o incremento en salarios é de 2.000 euros, non, en términos absolutos. Neste punto temos que dicir que este programa é certamente escaso. Se nos atendemos á actividade cultural de outros concellos limítrofes, e poño o caso do Concello de Vedra, eu creo que en comparación este concello sale fortemente prexudicado. Sí. Entonces creo que temos que facer uns esforzos tamén en promoción cultural. En fomento do deporte... Perdón, aí realmente tamén temos unha diferencia que Vedra ten 5.000 habitantes. Sí, nós temos 4.000 e nós temos 4.000 e pico, entón realmente eles están aí no fío da navalla, que tamén todos teñen un plus de presuposto que a maiores que realmente nós non temos. Pero bueno, Entón, é a diferencia que realmente que sí, que hai unha diferencia abismal entre o que eles están metendo en promoción cultural, en outro tipo, en deporte, a mellor tamén outras cousas que realmente aquí non se está a fazer porque tampouco non temos ese, por suposto. Eu non sei se é, desconozco os números, non, do Concello de Vedra, pero o que se ve. Non, eu sei, eu falando das cantidades que tantas que falan eles de que están dedicando a determinadas, desde a banda de música a outras asociacións que hai, así, son partidas que aquí de momento non podemos chegar. Creo que moitas veces é un pouco de imaginación de chegar a acordos co tecido, claro, pero tampouco hai tecido asociativo porque vos encargastes de machacalo, pero de chegar a acordos coa banda de música, co CPI, pois de buscarlle un pouco de moitas veces non é cuestión de cartos, de tantos cartos, de algúns sí, desde logo, senón de interese, de imaginación, de aproveitar as instalacións e máis as infraestructuras culturais, entre aspas, que pode ser unha banda de música ou xente que está por aí dedicándose a dar clases que o podría dar nun colexio. Cando eu estuve mira, cando eu estaba de presidente daqui da APA do Colexio do Forte, e empezamos, foi cando se empezou, iniciou a colaboración ca xente da banda de música de Ponte Ledesma, da cal agora mesmo debe haber 12, 13 rapazas de que foron empezando daquela, agora son músicos da banda de música de Ponte Ledesma. Era un interés o sea, era unha colaboración desinteresada
por parte do director da banda ou de algún dos músicos que viñen aquí facer unha actividade extraescolar para que os rapaces se involucrasen, se empezasen a fazer solfeo. Entón, realmente, daí saleu toda a xente que está agora mesmo na banda da Ponte, que é de Boqueixón. A xente que ten agora mesmo de 22, 23 anos para baixo, os que son daqui saliron desa iniciativa. Ao mellor despois, a partir de aí, hai pouca tamén ao mellor colaboración por parte ao mellor do colexio, hai veces que as facilidades que nos dan no colexio para determinadas cousas é mínima, vai poñendo os trabas para poder facer, xa non se trata de fazer ninguna actividade a nivel político, senón a nivel para que beneficie dos rapaces ou tal, realmente sempre nos están poñendo bastantes trabas. E que eu vexo no caso de Vedra, que eu decía no programa de música, os nenos están indo a música en horario extraescolar, hai unha escola de música, eso en cuestión de cartos non supón tantos cartos. Non. É o interés, claro, é o interés tamén de quen dirixe a escola de música, que é Moure. Claro, Há moitos defectos, pero ten unha gran virtud e está apoiando naquele momento ofreceronse nos a vir, veu José Ramón que veu aquí para con nós, a ver se facían nas actividades extraescolares, unha delas plantexar iso de facer solfeo, e foi saindo, con 3, 4, 5, 6 rapaces, e agora mesmo teñen xente na banda que realmente eles o que querían era rapaces para non ir nutrindo despois a banda tal. Creo que non se sigue facendo, non? Entendo que ahora mismo non se está facendo. Eu creo que é interesante. E non só para rapaces, Pero é que normalmente si ao mesmo empezas ao mesmo si empezas co rapaces, pero no mismo colexio, igual que hai clases para rapaces, pode haber clases para xente. Eso é un coste para o Concello inasumible? Eu creo que non. Non. É chegar a acordos porque é interés para a mellor formación musical. Hai unha subvención, neste caso a APA, que a mellor supoño que está usando, penso que para as actividades das escolas que están facendo, para que realmente non, a mellor serían quizá a mellor máis interesante a mellor dedicar directamente a outras cousas. Pero así aproveitar un pouco as instalacións que hai no Concello, ainda que non sean do Concello. Si me permite un momentinho, señor alcalde, era para aclarar tamén un poquinho máis así acaso o tema da banda, porque no período que foi alcalde Ovidio, a banda no seu momento pediron un pouco de colaboración con nós para prestarlle un local para facer un grupo de solfeo, xa cando se deixou de facer no colegio, e nós puñémonos a disposición deles, e inclusive son testigo de que se ofreceu cartelería para poder anuncialo, inclusive por todas as parroquias, e pola miña parte inclusive porque son ademais colaborador da banda por outras cousas, ofrecíme personalmente a visitar pais e todo eso. Despois polo que fora, pois quedou un pouquiño aparcado, pero pola banda deles, non pola nosa. O sea, nese caso aquí colaboración por parte do Concello tiveron a que quixeron, e estamos falando que se todo é unha banda que é de Vila de Cruces. Sí, bueno, de donde sea, como se é a de Santa pero Cruz, colaboramos con ela, o sea, prestámoslle, no seu momento prestouselle o apoio, viñeron aquí, foron atendidos, e xa te digo, en cuestión de inclusive facer de cartelería, se a querían, de repartila nós, porque daquela ainda tíamos algún personal inclusive de protección civil que podía facelo, voluntarios, pero bueno, quedou aparcado o tema, é por parte deles, non por parte nosa. Eu creo que se debería insistir no... E o quizo está en que sexa non en calquera outro local, que sexa no colexio. Eu polo que teño visto de como funciona en Vedra, creo que o fundamental é que sexa no colexio. Porque hai unha cantidade de nenos impresionante que non estarían se non fora no colexio. Xa, pero nós compartimos contigo, Xavi, pero en realidade nós non fomos quen... Tampouco, eso foi cuestión do colexio, e inclusive, ao mellor un pouco da APA, que eles tamén tiñan o seu criterio no seu momento para... O sea, eran quen tiñan que decidir que actividades extraescolares se impartían ou non. E fixeron eles, e daquela seguía tendo a coste cero a actividade esa. Nunca tuvo coste por parte dos pais
o impartir solfeo en horario extraescolar aí no Forte. E mentres que houve, foi o que dixo o señor alcalde hai un instante, hai un resultado para ver, pero bueno, nós aí tampouco nos podemos meter na gestión da APA. Se se meteran máis nesas cousas e menos noutras, íbanos mellor. Non dixo máis. Sigo logo co de instalacións deportivas, que se reduce un 23,08%. Imagíname que no 2018 estarían algunha das subvencións que nos deron, non, para arreglar as infraestructuras deportivas que ahora desapareceron. Imagino que será... Non estaba o programa da Xunta porque foi posterior e despois debeu haber unha modificación. Non houve unha xeración de crédito, pero algunha cousa estaba pensado o ano pasado que este ano desaparece no de instalacións. Rebaixa un poquinho de reparacións e o consumo de gas, que é o que baixa. Sí, pero era un programa que ten o gas, basicamente. Vale, en desenvolvemento rural incrementa o programa nun 45,45% respecto ao 18, pero chama a atención que nun concello como Boqueixón se dote este programa con 16.000 euros. Porque o desenvolvemento rural é moito máis que desbrozar cunetas. É unha crítica. Supoño que non terá contestación. Se ten contestación, estou encantado de escoitala, pero supoño que non. A que te refieres con que outras partidas debería haber en desenvolvemento rural? Hai outras cosas, desenvolver a actividade agraria, a gandeira, a forestal, pero desenvolverla, incentivala. Eso todo é desenvolvemento rural. Non é só rozar as cunetas. Un concello rural debería ter desenvolvemento rural, é dicir, apoio aos sectores productivos básicos, creo. E en comercio ambulante hai un incremento dun 33,33%, pero a partida total para 2019 é de 2.000 euros. Por lo tanto, a aposta que se fai, tendo en conta de que temos 3 feiras mensuais no concello, a aposta que se fai por estas feiras é 0 ou límite 0. En promoción turística incrementase importantemente o programa, un 156,71%, aínda que a partida non chega aos 40.000 euros. Neste punto, si recoñecemos como positivos que se recoñezan, dixen recoñecer 2 veces, as 3 subvencións nominais, Festa da Filloa, Entroido de Seguro e San Cidre do Ural. Tamén valoramos positivamente os investimentos realizados no Pico Sacro, quedanos a cola do corredor este, como lle chaman agora, da senda peonil. Creo que mañán, en principio mañán debería quedar rematada. Sí. A ver se é verdad. É un pouco estreita o meu justo, pero bueno, tamén é estreita a carretera. E pensamos que neste punto que se podería poñer aínda máis esforzo porque os investimentos que se apliquen en promoción turística retornan ao tecido económico senón do concello e da comarca. É dicir, todo o que se meta en promoción turística non é publicidade e propaganda, é outra cousa. A propaganda sei que a levan moi ben, eu aí non me meto porque deso controlan máis que a min. Pero digo que todos os investimentos que se fagan retornan na hostelería, por exemplo, de toda a comarca. De toda a comarca, excepto da Boqueixón. Porque cada vez somos menos e cerran máis negocios. Ese é un problema. No, ahora realmente aquí ahora cerrados non hai, bueno, está cerrado un en Lestedo, o resto siguen habendo os mesmos que había. Que hai a veces que pasas por algún sitio por Campo Rapado, por exemplo, a certas horas e parece que pasas polo medio oeste. Solo faltan as portas estas que se abrían así, que eran medias portas, e ver a alguén tirando tiros. Pero salvo de tirar tiros e máis o das portas, é que parece medio este, pasas por un deserto. Non hai. E pasa en Lestedo tamén, Sí.
Ben, no transporte metropolitano hai un incremento de 2.000 euros con respecto a 2018, é un 25%, e tamén é un dos programas que nos consideramos esenciais e no que había que poñer maiores recursos e maiores esforzos. Ambas as dúas cousas. Nos órganos de goberno incrementas un 1,31% respecto ao 2018. Neste punto só se recollen as subas dos salarios do alcalde de San Juás e unha pequena suba de 2.000 euros de atencións protocolarias, nada máis que decir. No 920... Perdón, non sube nada. Sí, sí, Cando sí. a partir de así, debe ser para redondear, pero non sube nada, Vamos a este. Vamos. No, penso que pode ser para redondear, pero creo que pero pois non teño este de aquí. Sálvanse. No, non me reconoceu noutras este, cousas, destes salváronse. noutras cousas a mellor non te digo toda a verdade, pero nesto sí, a veces non pero nesto estou seguro que non, o sea, mañán poñemos no Facebook de veciños cal é a suba do alcalde máis de San Juás, vale? Con datos comparativos. E agora teño que volver a... Nas bases de ejecución está cal é o salario. Nas bases de ejecución, creo. Sí, que está, sí que está. Está o tempo, o sea, do ano pasado. A veces para redondear o presupuesto gastos en esos hai que facer así. Facenda... Non, haber que incidir así. Ostras, que... Hai que... En expedientes, pois non sei por que se me escapou o este, porque metín todo aquí. Sigo. En Administración Xeral hai un incremento do 7,89% respecto ao 18 e chama a atención a suba do 100% na partida referente ao refuxio de animais, gestorías, etc., así como de outras complementarias por importe de 40.000. O de outras complementarias xa foi aclarada, aínda hoxe, pero a dos refuxios de animais que me chamou a atención. Porque o ano pasado contestei. Non sabemos se o incremento vai a ser, pero é un incremento bastante... É que agora os animais, creo que se non recordamos mal, se están, retomouse antes pagábase ya unha empresa. Claro, se non pagábase 150 euros por animal que se mandaba para Regondo. Realmente, creo que nos últimos anos estaba pagando sobre 2.000 e algo de euros, pero ao pasar ao 2018 que o cambiou a normativa, realmente todas as horas xa estamos pagando, creo que por habitante 1,40 euros por habitante, eso é fixo, mas despois que son 30 euros por animal que se entrega. Sí, por ahora. Vale, en participación cidadá descende respecto a 2018 un 6,25%, tendo unha consignación orzamentaria de 15.000 euros. E aquí sí que se pode ver a aposta polo desenvolvemento do tecido asociativo do Concello. Nulo ou tendente a nulo. Perdón, sacáronse daqui realmente a partida de subvencións ás asociacións mantense, en principio incrementase as subvencións xa nominativas para evitar que esas que compitan con esa partida. Entón, realmente estamos dedicando máis partida ao que é a subvención. É igual, 15.000 euros e poñalle outros 10 máis son 25.000 euros, que non chega a 10.000 o resto. Sigue sendo igual. Cualitativamente, darase conta de que... E en xestión do patrimonio sube considerablemente este programa, un 673%, e está recollida a adquisición da parcela Edar de Sergude, que quedou explicada na Comisión de Contas, pero non sabemos as melloras en infraestructuras municipais. Neste caso, que nos solicitamos que nos pasen se non hai memorias, é unha relación explicativa das mesmas para que usastes para poñer esa cifra nos presupostos, donde van a ser e que vai a ser. Simplemente eso. Eso eran partidas, que cando foi para mirar as obras que se van a meter no POS, quedaban moitas obras que estaban que non podían entrar no presuposto que había, entonces deixáronse pendientes para meter nestas outras obras. Entón, a mí eu podo pasar un listado de todas as obras que quedan pendientes, que ao mellor tampouco non son todas, pero vamos, están valoradas todas
As que se valoraron Bastan facer o valorar todas presuposto, para ter unha idea. Sí. Para o que queda así e tal. Ben, eu non sei se teñen algo que decir do de relación de gastos e ingresos, non vou decir máis, aburríme xa dos cifras. Non sei se me quedou algo... Esto de que como este personal agora non hai. Posiblemente no tema da partida que falta para a limpeza do CPI, entonces seguramente temos que facer unha modificación cambiando o que estemos en hospital, que realmente aquí que non, aí realmente non temos ninguna persona, porque realmente a nosa limpeza de non temos que limpar o noso centro do Estado. O centro médico o del Estado sí, pero realmente non é non fai falta unha persona, entón realmente están limpando o centro do Estado a dúas persoas que temos, que son Ana máis Isabel. Entonces son as dúas personal fixo do Concello. Entonces unha está posta en educación, en Administración Xeral de Educación, e outra aparecen aquí no en Administración Xeral tamén, como en todo realmente. A persona que se aparece aquí en Sanidade como personal laboral, esa persona realmente non, aí non hai nadie. Entón seguramente isto si podemos para o tema de limpeza, que é a partida de limpeza do CPI, que é un contrato que temos con a empresa. Vale. Ben, o bloque temático cuarto ten que ver cos resultados orzamentarios. Se ben estamos falando de previsións e non de datos definitivos, en canto aos resultados orzamentarios, si podemos chamar a atención da forte baixada do aforro bruto con respecto ao 2018 e tamén do aforro neto. Compre neste punto ter coidado, posto que estamos quedando sen marxe orzamentaria. É ben certo que nos últimos anos os datos das liquidacións foron positivos, non foron positivas, foron máis positivas que as previsións, basicamente polas inxustas leis que nos impiden atender as necesidades básicas dos veciños, a regra de gasto, a prohibición de contratar, bueno, todas estas macanadas da ultradereita. E, por outro lado, tamén polos inxustos incrementos dos chamados impostos directos. Digo chamados impostos directos porque chamarlle o IBI imposto directo é moito chamarlle. Recordamos que o IBI, principal fonte de ingresos do Concello, pasou a incrementarse nos últimos anos máis dun 30%. Entón, estas dúas cousas permitiron de que houbera un caixa, é dicir, un remanente de tesourería pois moi abultado en todas as liquidacións e un resultados orzamentarios realmente positivos, non? Pero a conta deso, de sangrar aos veciños e de non atendelos, para entendernos así rapidamente. Ben, en canto aos datos que aporta o informe da intervención, espero que non se me moveran as cifras no Excel, se así pido disculpas. Hai unha capacidade ou necesidade de financiamento este ano previsto de 163.924,85 euros negativos, cando o ano pasado, cos datos do presuposto 2018, eran de 57.893,94. Era así, non? Pues non mirei, sí. Si vamos ao aforro bruto, pois ostres, aparece aquí liquidación 2014, fun ben atrás, aparece un aforro bruto de 185.506,42 no ano 2018 e este ano de 93.136,71, é dicir, a mitad. Por lo tanto, compre ter cuidado porque entramos en déficit non please, si nos descoidamos. E por último, decir 4 cousas xa que non teñen que ver con números nin con análisis descriptivos, sino con análisis político. Vamos a deixar unha conclusión e máis o argumento do voto en contra, o mesmo que vimos mantendo nos últimos anos, e ademais está planchada polas intervencións dos últimos anos. Verán, co que imos a decir, que somos coherentes no que dixemos nos últimos orzamentos aprobados neste Concello, nestes, nos anteriores, nos outros máis, e tamén coa liña argumental das mocións, preguntas, rogos que vimos mantendo nos últimos 3 anos. Vimos advertindo dos dous problemas que consideramos fundamentais do noso Concello, o envellecemento e a perda de poboación. Decimos o envellecemento que é un problema, non de que a xente chegue cada vez a máis vellos, que eso é unha virtud,
do cal aplaudimos. Levamos anos falando de transporte público, de servicios sociais, centro de día, establecemento dunha residencia comarcal, do servicio de correos, de TICs, tecnoloxías da información e comunicación, de apoio ao emprendemento, de apoio aos sectores productivos básicos, todo isto como unha estrategia para poder rachar o círculo vicioso e perverso no que estamos metidos, que é o do envellecemento e o da perda da población. Nos últimos anos puidemos comprobar como o descenso poboacional tiña como efecto directo a perda de servicio no noso concello. Poñamos o ano pasado como exemplo cando desapareceu a oficina bancaria de Campo Rapao. Vemos que o servicio de correos é deficiente actualmente, pero non é que sexa deficiente, senón que é peor que hai anos, non? O sea, está en clara regresión. E a perda de servizos, a súa vez, repercute en novos descensos da poboación, por eso decimos que estamos nun círculo bastante perverso. Levamos 10 anos perdendo poboación e é prioritario que este Concello estableza unha estrategia que permita reverter esta situación. Porén, non vemos ningún tipo de estrategia. O único que se pode ver é un relatorio de investimentos en piche que son inconexos e que tampouco nin hasta isto garda unha estrategia, non? Que reflexan os orzamentos? Por un lado, escaso nivel de investimento e mal orientado. Se descontamos as transferencias de capital de outras administracións, o investimento é case nulo. Ademais, non se prioriza o apoio aos sectores productivos básicos, non se priorizan servizos esenciais nas tecnoloxías da información e da comunicación, o transporte público metropolitano, etc. etc. Os recursos das transferencias de capital de outras administracións teñen como fin exclusivo o piche. Piche é asfalto, non é que estea unha palabra rara. En canto á execución dos investimentos, sí que nos sorprende que, se temos en conta o avance da liquidación de 2018, o nivel de execución orzamentario supera o 100% do 2018, o sea, executouse máis investimento do que estaba orzamentado no 2018, cando sempre suele ser sobre o 60%, o sea que neso é algo que nos sorprende e que é positivo se o investimento realmente fora outro e non solo pitching. Rexeitase elaborar unha estrategia integral de servicios que recolle aquelas necesidades existentes e dotar de servicios en proba que permitan asentar poboación no noso concello. Na estrategia de servicios estamos pendente únicamente das liñas de subvencións correntes de outras administracións públicas. Temos un nulo apoio ás tecnoloxías da información e da comunicación, que, aínda que desprecian a súa importancia este aspecto xunto co transporte público, pode ser un dos eixos para asentar poboación no concello que permita tamén fomentar o emprendemento e a actividade empresarial non existente de momento. É isto un factor limitante en Boqueixón. E non será porque temos presentado iniciativas, rogos, preguntas en todos e cada un dos plenos que celebramos neste mandato. A estrategia do concello segue sendo a espera do que fan as compañías suministradoras por unha parte ou ben por outra a Antega. As compañías suministradoras non fan nada e a Antega fai tanto como as compañías suministradoras, é dicir, nada. Comprenderán que isto non é suficiente. Temos que darlle outra volta e habrá que apostar e poñer cartos sobre a mesa. Existe un nulo apoio ao emprendemento que xunto co apoio aos sectores productivos básicos poderían reverter a situación de perda poboacional e asentar un pouco de actividade económica que vemos que é bastante escasa nos últimos anos. E tamén, por último, nos servicios culturais botamos en falta unha aposta decidida polo apoio ao tecido cultural. Dicía antes cando falábamos da partida de promoción cultural. As partidas orzamentarias son moi escasas para programar unha actividade cultural completa e neste aspecto imos moi atrás de outros concellos da comarca. Creo que non vou a facer grandes alegatos, que queda máis que clara a nosa oposición a estes orzamentos por un lado e en segundo algunhas das liñas estratégicas que estamos dispostos a explorar con vostedes. Simplemente decir que esperamos de verdad que sexan os últimos orzamentos que faga. Nada máis. Dixen. Vamos a ver, contra o envellecemento da poboación non penso que o Concello ten pouco que facer. Perda de poboación, penso que realmente nos últimos 2 anos non hai perda de poboación en Boqueixón. O que temos é xente que non se está censando en Boqueixón. Porque posiblemente se facemos se a todo o mundo que vive en Estedo se lles obligase a censarse en Boqueixón, posiblemente pasaríamos os 5.000. O
ou non digo pasaríamos, pero como yo estamos en 4.700, 4.800. Pois eu esa xente que vive en Lestedo, disculpen, pero non sei onde está. Eu non a vexo. É que eu non a vexo, Cantos pisos hai agora ali todos os dicen que están vacíos? Tamén non desconozco, pero digo, eu a xente non a vexo, cada vez vexo menos xente, non. Decía antes por Campo Rapao, pero perfectamente o digo en Lestedo. Non, si eso non... Botalle a culpa aquí no tema de movilidade, o sea, o servicio de mobilidade, o tema de transporte colectivo, de línea, comunicacións, internet, todo eso. Hai moitas facilidades, hai moitas posibilidades a hora de contratar servicios ahora mismo de internet. Non é solamente que sea todo, teñe que ser todo por vía cableado, ou xa hai outras alternativas como mellor son non son máis caras. Como mellor en certos sitios funcionan ben peor aínda co cable de cobre, tamén yo digo. O 3G, 4G, ou 5G, ou 6, ou cada vez. E ali mira, onde vives ti, ou onde ten a casa de teus pais, ali onde ten a casa de teus pais, aí está funcionando ben o sea, o 3G ou 4G incluso. 4G. Vas abaixo onde está o Xaler de Lortes, eu teño ali alguna familia que contrataron con Movistar ese servicio, así que é unha pasada. Sí, pero un servicio onde prescindes do número de teléfono antigo que che fan por debaixo da mesa. Eu tamén ter que entrar nos rollos estes tamén son un pouco, o sea, os servicios teñen que ser universais para todo o mundo, e estamos sin un servicio universal para todo o mundo. Que podemos parchear? Sí, particularmente sí, pero unha empresa xo ten máis difícil. Unha empresa que se queira establecer ten o máis difícil. Pois as tarifas son distintas, e están falando dun diferencial a ter unha línea de alta prestación a ter 4G pero a nivel de empresa tamén estaba subvencionado o ter línea de 4G, o sea, internet de alta velocidade están ahora mesmo con subvención, hai subvención da Xunta para ter acceso a ese servicio. Non sei se é fácil acceder a esa subvención ou non, pero sei que a axuda cobre un 100% do coste. O problema non é tanto os costes, senón dos servicios, senón non hai, o sea, podemos parchear tal, pero temos que facer unha aposta decidida, crear un polígono industrial sin unha conexión a unha rede, pois é que é absurdo. Antes era a electricidade, non? O traballo que dou, non sei se chegou a fin pero cando foron as negociacións para que chegara a electricidade a un polígono, pois hoxe ao mesmo nivel que a electricidade están as redes, ao mesmo nivel de necesidade. No polígono de Sergude, pois, ahora está instalada a fibra óptica, creo que bastante, pero realmente tampouco as empresas tampouco non están apostando por conectarse a ela, ali no polígono de Sergude. Joder, pero entón debe ser, ou usted fala con outra xente, non falo eu, ou serán raros. Vai todo o polígono de Sergude, ali xa verás o que está pasando. Que fales de, non sei se en Campo Rapado, pero tampouco non hai tantos polígonos, pero eu penso que Santos ten un internet de alta a velocidade que queira. Os meus veciños non teñen, porque non é unha conexión que estea aberta para todos, pero penso que Santos sí que ten unha boa conexión. Ese nin correos, nin internet, nin nada. Non saben por onde, pero o tema correos, creo que xa comentamos outro día o tema de correos. Sí. Imagíname que o deixarán para despois de posiblemente, vamos, pero eso o que ven ao caso, creo eu. O servicio que están dando, eu primeiro sei a nivel de Sergude, que é onde vivo, que realmente nin é mellor nin é peor do que había aí cando estaba o meu veciño de Carteiro. Eu posiblemente estea incluso mellor agora que daquela. E o meu caso é a inversa. O que me din, aparte, podemos preguntándolle aos carteiros que están na nosa zona, dime, vamos a ver, a vosa situación do que se plantexa correo de que teñades que ir todos a Santiago a facer a clasificación e todo eso, pois a facer o reparto, solamente aquí, ou sea,
está pasando en máis concellos ou solamente pasa aquí en Boqueixón e Vedra, non? Dixen, solamente quedan agora na situación na que estamos nós Boqueixón e Vedra. O resto dos concellos todos no entorno de Santiago van todos os cartillos, van a Santiago facer recoller o correo, clasificalo e marcharse e facer o reparto. Solo queda Boqueixón e Vedra nesta situación. Entonces, Pero terán outro tipo de servicio. Pero sobre eu collo un móvil ahora. É unha cosa tan fácil. Vou a Amazon e compro unha tele de 40 pulgadas para que non me poida meter no maletero. o Eu cartillo teño un problema porque teño que vir ao Concello e mo pasan, pode haber dúas opcións, que veña por Seur, entonces No, ese problema, pero que chegue por Correos Express. E eu tería que vir de 8:30 a 9:30 da mañán. No, Porque a furgoneta se cadra ben algún ano. No, Porque ven en anos alternos, sei que. ten que ir, ten que ir. Eso sei no por... No, non creo que sei, que me no, mentira. estou seguro que non. Teño Pero- un problema con o meu horario da oficina de 8:30 a 9:30 da O mañá. compromiso nese tema é tanto ahora mismo Pero como... facemos a prova. No. Poñemos na túa casa, poñemos o rollo e compramos algo que teña que vir por Correos Express, porque se nos chega por Sur xa nos fastidia, sí, é verdad. E miramos a ver os problemas que temos. É que son os problemas reales, non parece unha tontería o que estou dicindo, pero non. Non é ninguna tontería, José, pero vamos a ver, Entonces, se eso non podo, se non teño transporte público, se me cobran 30 euros máis por vivir en Boqueixón e ter conectado o internet, así estuvera en Santiago, a min vivir aquí sáleme caro. Non a min, eu fago por principio se cadra, pero a unha persona normal vivir en Lestedo sálelle caro. Entonces sálelle moito máis barato pois vivir no Milladoiro, en Bertamiráns, ou incluso se me apuran moito en Arca, que hai xa gente de Boqueixón que teña que ir a vivir ao Pedrouzo. A mí pareceme de ciencia ficción, e hai, non sabedes que os hai, non? Pois a mí pareceme de ciencia ficción, porque está moitísimo mellor situado Boqueixón que do que está Pedrouzo, por moito camiño que pasen, ainda que pasen por ali os peregrinos ás 4 da mañá, cantando a labaré. No, eu creo que neso estamos todos de acordo, que creo que Pois como aquí o se noso estamos concello de creo que acordo- non hai ningún sitio para vivir, creo que non hai sitio como é. Bueno, pero se estamos de acordo en isto, eu supoño que teremos que facer algo, pero se cadra diferimos nos plans de acción, pero fagamos algún, ainda que non salga mal. Eu estou disposto hasta a apoiar cosas das que teña a previsión de que nos poida salir mal, pero algo temos que facer. Non podemos... É absurdo estar botándolle asfalto a pistas onde cada vez pasa menos xente e acabará non pasando ninguén. Os investimentos tenemos que facelos do outro lado. Intentamos explicar, joder, vamos 4 anos explicando isto e coincidimos, eu creo que coincidimos no análisis, non? Coincidimos no análisis. Sí, pues é que vamos a ver, é certo que temos deficiencias de servicios. Teremos que facer algo, fagamos algo. O das pistas está claro, non? Despois de todo o É que petar, non sei, non pero funciona. realmente Por certo, hai unha pista para ir para 3 establecementos comerciais, que é a de Saúde, que está machacada, completamente machacada, a paralela xeral, que nunca se fala de arreglala. Pois iso tamén é potenciar un pouco os negocios que están ali, o Breixo, o de Fachal, e tal. Pois habrá que decirlle que a está machacadísima. Pois sigue machacada, o que teñan que poñerlle firme. E senón que non la deixe. E senón que... Pois está moi machacada, dá grima pasar co coche por Pois eso é fomentar a actividade empresarial fora do concello neste caso. Nós aí pedimos que se fixese unha outra paralela como esa, pero por outro lado, para o xe de arriba abaixo tamén por diante do Vente vindo hacia abaixo hasta a Rosende, que é o que faltaría para facer tamén outra vía de sí, que ali hai 4 ou 5 negocios, bueno, pois se hai que invertir algo ali, eso é fomentar non é darlle cartos a tal, manter un pouco as infraestructuras que hai e intentar de que existan, de que os servicios, cando menos que os servicios, ou ahora mismo, antes era máis optimista, ahora mismo con que non perdamos servicios, casi que xa me conformo, pero vexo que cada vez imos a peor, están nos cerrando. Eu non sei onde está o programa de Ruralízate. Cada vez que o oigo é que se me poñen os pelos que non teño como as carpias. Iso é o que intentamos transmitir aquí. E é polo cal que nós unha partida orzamentaria arriba ou abaixo non vamos a discutila, pero é que o rollo está na filosofía e nos plans de acción e non vemos de que pode existir algo e ojalá que despois se vamos a quedar aquí falando de transporte público podamos chegar a algún acordo.
Que é o que vimos, que non vimos a montar polos que podíamos montalos no outro lado. Muy bien. Entonces, procedemos a votar estes presupostos. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións non hai, me parece. Entón, o terceiro punto do orde do día é a modificación de proxectos. No pleno realizado o 24 de xaneiro aprobouse a modificación do proxecto denominado acondicionamento dunha parcela nun lugar do Forte para parque móvil cun orzamento de 40.696 euros. Con data 7 de febreiro recibiuse un requirimento da Diputación da Coruña onde solicitaban que se corrixiran certos erros de tipo técnico que se detectaran na redacción do proxecto. A corrección destes defectos implica que no proxecto se teñen que variar certas partidas de gastos, o que leva a que o importe total do mesmo sexa modificado nun importe a alta de 6,74 euros. Por lo tanto, o novo proxecto incrementase na cuantía de 6,74 euros con respecto ao inicial e o Concello asumirá o seu pagamento. As modificacións do proxecto teñen que ser aprobadas polo Pleno e posteriormente enviar o acordo á Diputación da Coruña, polo que propoño ao Pleno o seguinte acordo: aprobar a modificación do proxecto denominado acondicionamento dunha parcela no lugar do Forte para parque móvil, cun orzamento de 40.702,74 euros, incluído no Plan de Acción Social 2015. Asumir o Concello o pagamento da diferenza existente entre o proxecto inicial e o modificado por un importe de 6,74 euros. E enviar este acordo á Deputación da Coruña. Bueno, o proxecto creo que xa está visto e revisto e revestido, entonces non vou decir nada. Nos podemos preguntar se existe consignación orzamentaria. Si está aí unha reserva de crédito xa desde o ano, creo que 2016. Nos mantémonos no voto en contra, pero a verdad é que temos que ver as veces que veo o pleno, creo que 7, polo menos, o proxecto este, e nunca un cuberto foi tan orzamentado, tan medido, e tan, hostes, como esta, é un cuberto realmente que debe pagar a pena, entonces faremos unha boa inauguración, é un albaroque como se merece, non? Ostras, é que estou... Eu non sei se queres decir algo, Iván. Ti queres un pouco máis serio que a mí. Bueno, entonces procedemos á votación deste. Votos a favor? Votos en contra? Non hai abstencións. Entón, damos por rematado este pleno. Moitas gracias pola súa asistencia.